A pasada semana facíanse públicas as listas dos nenos e nenas que o tiñan praza para a gardería do Grove, unha listaxe que se cubría deixando fora a máis de 20 cativos. Esta gardería é a única da que dispón o Concello do Grove, co que os pais e nais quedan sen alternativa para escolarizar aos seus fillos. Ante esta situación, os afectados non tardaron en sair á rúa exixindo solucións. E este ano quedamos fora 25 familias. Que tampouco que sexan 25 realmente, porque que pasa? Que as familias que quedaron fora o ano pasado xa buscaron a vida no Concello de Sanxenxo, entonces moitas xa non fixeron a solicitude este ano para que paga a Liña Azul, entonces somos 25 fijo que xa estamos fora, pero realmente hubesen sido moitas máis familias. A opción que teñen as familias é levar os seus fillos a Sanxenxo, ou pola contra, deixalos en gardería. Totalmente desamparados, o sea, quedamos totalmente desamparados porque non temos alternativa, e o estar acudindo a Sanxenxo tampouco sei hasta a que punto é unha alternativa. A ver, é o concello veciño, pero a non supónnos é un gasto en tempo que non temos de ir levar, de ir buscar. Non podemos estar dependendo dun concello que non é o noso, vivimos aquí, somos aquí os contribuintes e necesitamos unha solución aquí. O alcalde ofreceuse a buscar unha solución e unha pequena representación dos pais e nais reuníronse con el. Na xuntanza decidiron programar un encontro máis amplo con todos os afectados para coñecer as súas demandas. O concello vai ter que buscar solucións para estes pais e nais, en eso estamos e espero que podamos ofrecerlle esa solución e o sábado pola mañá, se confirmamos a xuntanza, empezar a camiñar xuntos para dar esa solución, que é algo que claramente non podemos obviar. É un problema ao cal temos que darlle unha solución. Solucións que pros pais e nais pasan por atopar unha nova localización. A ver, nós propostas temos moitas. Me refiro que aquí no Grove consideramos que hai moitos edificios que se poderían dar ese uso. Realmente moitas, pero que tampouco é nosa labor. Eso realmente ten que ser cousa do alcalde. Dende o Concello tamén sinalan que este problema non é culpa deles, senón da Xunta de Galicia, e que levan anos pedíndolle e ofrecéndose a colaborar para realizar unha ampliación da gardería que non se dá levado a cabo. O Grove aporta cada ano 65.000 euros á gardería que está ubicada en Rons e que xestiona o consorcio. Que quero dicir con isto? É a Xunta de Galicia quen deixa fora a 25 nenos e nenas do Grove. Outra das solucións que manexan dentro do Concello do Grove é a de utilizar como gardería a Casa das Monxas, un edificio que leva preto dun ano en trámites de compra e que podería ser municipal ao longo deste mes.